O Arquivo de Ribeira segue o seu proceso de digitalización. O Concello asinou esta mañá un convenio con Family Search para continuar con este proceso e pasar a formato digital a historia de máis de 150 anos. Esta mañá, o alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral e Edra da empresa Family Search asinaron un novo convenio de colaboración entre as dúas entidades para continuar coa digitalización do arquivo municipal un proceso que xa está avanzado e no que hai que arquivar 160 anos de historia da localidade que é unha entidade sen fins de lucro que vai eh, digitalizar, describir e organizar e incluso catalogar fondos propios que temos na, no arquivo municipal de Ribeira. E ademais persegue tamén unha, unha fin que, que é encomiable, non? Como é facer esa árbore xeneolóxica do, da humanidade, do mundo E, por tanto, tamén o Concello de Ribeira eh, non quería quedar atrás nese, nese reto Que recordou que en Ribeira non se dispón de información moi antiga Xa que no 1862 ardeu o arquivo municipal Por tanto, perdíase toda esa información que estaba pois, pues, custodiada na, no, no Concello E 161 anos máis tarde, pois un día como hoxe, decidimos asinar este convenio de colaboración porque entendemos que Family Search, que é unha entidade sen fins de lucro, como ben dixen antes, eh, pretende facer un traballo eh, pois, moi inxente de, de descripción de todos os, os arquivos que, que hai ao longo do, do planeta eh, e tamén queren contar, evidentemente, con colaboración eh, en Galiza. En ese sentido, pues dentro del el Concilio de Ribeiro abrimos nuestras puertas para que puedan entrar en no el archivo municipal eh, guardando todas las medidas legales oportunas que establece la Junta y también el propio Estado. Family Search es una entidad que está a realizar estas mismas acciones a nivel internacional en diferentes puntos del globo. Y bueno, aquí concretamente en el Ayuntamiento lo que estamos haciendo es digitalizar estos eh, registros que se tienen registros, eh, pues ya históricos en este caso, siempre documentamos eh, aquellos eh, registros que ya son más de 100 años, que no se puedan tener ningún conflicto con lo que es la ley de protección de datos, como pueden ser licencias de enterramiento y de funciones, libros de cementerio o incluso quintas y expedientes, eh, de igual forma con lo que es. Conforme a lo que es la ley de protección de datos. Quien también a fondo unas especificaciones técnicas de labor que realizarán. Foto, fotografías a color, con 300 píxeles por pulgada y los metadatos incluidos para que la búsqueda pueda ser muchísimo más fácil para llevar a cabo pues, la investigación. ¿verdad? Así que eh, la idea es poder ponernos de acuerdo para poder hacer el, el um, la digitalización pues de cara ya al 2025. ¿verdad? A empresa Unaita vende de traballar durante anos co Concello na descripción e catalogación do arquivo municipal e hoxe presentou os resultados dese labor. É un traballo que ven a representar un paso máis na modernización e na xestión documental do, do Concello. Queremos, por tanto, agradecer a confianza depositada eh, ao Concello de Ribeira na nosa empresa, en Unaita, e, bueno, comentarvos que o proxecto se centrou, como vos viña dicindo, na selección, na organización e na descripción de fondos documentais claves do Arquivo Municipal. O que fixemos foi describir esta documentación en base a Nogada, que é a norma galega de descripción arquivística e producimos o volcado desta eh descripción nunha plataforma Arca, que é o programa de xestión eh que ten eh, a Xunta de Galicia para os arquivos eh municipais. Traballo que facilitará o acceso a esta información, mellorará a súa xestión administrativa e axudará a garantir a conservación dos documentos a longo prazo. Ganda entregoulle un USB ao alcalde no que se recolle unha listaxe de todo o traballo feito para o arquivo municipal.